O texto bíblico de hoxe é Lucas capítulo 7, versículos de 31 a 35. Jesús dice para seus discípulos: a quen hei de comparar esta xeración? Con quen se parece? Se parece con unhas crianzas que están na praza e se falan uns aos outros. Tocamos flauta e vocês non danzaron. Cantamos cantos tristes, lamentações e vocês non choraron. Porque veio João Batista, que nen comía pan, nen bebía viño, e falaron dele: ten un demonio. Depois veio Jesús, que comía e bebía, e falaron dele: é un comilán e un bebagán, amigo de publicanos e pecadores. Porén, a sabiduría de Deus prevalecerá. Neste texto, Jesús denuncia as atitudes de seus contemporáneos contra João Batista e contra ele para non aceitar seus ensinamentos. Ele denuncia dúas atitudes que son moito prejudiciais na vida espiritual e que temos que ter cuidado para nós non reproducirmos estas dúas atitudes negativas. Unha é o infantilismo e a outra é a justificación. Jesús fala en primeiro lugar que a súa xeración é semellante a crianzas caprichosas, que nada agrada a eles. Creo que, infelizmente, esta atitude ás veces existe tamén no mundo de hoxe. Persoas que dicen: eu non gosto de ir na misa, non me agrada rezar, non teño vontade de asumir compromisos na igrexa. Son atitudes onde manifestamos que o que predomina en esas expresións é nosos gostos, nosos caprichos. E iso ás veces se estende tamén á vida cotidiana. Non gosto de tal comida, mas desta sim gosto porque é máis agradável. Non gosto desa persoa e desta sim. Non teño vontade de ir no traballo. Non teño vontade de facer as actividades da casa. Se vocês perceben, todas estas actitudes son actitudes infantís, porque cando falamos así, estamos nos deixando levar pelos nosos instintos, pelo máis fácil, pelo máis cómodo. Evidentemente, ter estas atitudes non nos ajuda a crecer espiritualmente. Nos tornamos persoas moito superficiais, que reagen instintivamente diante das situações. Ao mesmo tempo, podemos ser egoístas, porque pensamos só no que nos agrada a nós, e non o que agrada aos outros. E corremos o risco tamén de fecharnos ao novo. Tudo aquilo que nos custa realizar o rejeitamos e preferimos ficar nesa zona de conforto sen experimentar novas experiencias, novas maneiras de facer as coisas. Se nós queremos mudar esta atitude negativa, deberíamos falar en lugar de me gosto ou non gosto, me convén ou non me convén. Este sería o criterio máis adecuado. San Pablo nos diz: tudo me é permitido e lícito, mas nem tudo me convén. E nós tamén deberíamos pensar así. Isto que me propoño realizar
é conveniente para o meu crecimento espiritual? Se é conveniente, o faço, mesmo que seja difícil. O criterio, por tanto, non debe ser miña sensibilidade, gosto, non gosto, mas miña consciencia. Se eu for fiel á miña consciencia, escolleré sempre o mellor para o meu crecimento. E a outra atitude negativa que aparece no texto é a justificação. Justificar significa dar un argumento falso para proteger miña imaxe, para eu ficar ben. Por exemplo, non vou na misa porque eu fico aborrecido. Non rezo porque non teño tempo. Non asumo compromisos na igrexa porque non estou preparado. Na verdade, cando falamos así, estamos nós enganando a nós mesmos. Se fósemos sinceros, teríamos que dizer que non facemos esas coisas, ir a misa, rezar e asumir alguma actividade na igrexa, porque é difícil, porque é exigente e ás veces preferimos o máis cómodo e o máis fácil. Para fugir da justificación, temos que ser sinceros con nós mesmos, non enganarnos. Falar a verdade para nós. Hoxe, fujamos por unha parte da justificación e por outra desa atitude infantil e caprichosa de buscar só aquilo que me agrada e fugir de tudo aquilo que é difícil. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.